A Bela Dormente. Hai moito tempo, nun afastado reino, naceu unha princesa. O día do seu bautizo, as fadas do reino fóronlle concedendo cada unha un don á pequena. Era un día moi feliz, ata que, de súpeto, unha bruxa entrou e berrou moi anoxada: «A princesa picarase nunha roca e morrerá». Todos os presentes se horrorizaron ao escoitar o feitizo, pero a fada máis nova reaccionou a tempo e exclamou: «Non, durmirá durante 100 anos». Con ese feitizo conseguiu salvar a vida da princesa. A bruxa desapareceu antes de que ninguén puidese atrapala e o rei ordenou que todas as rocas do reino fosen destruídas. Os anos foron pasando e a princesa medrou feliz, allea ao feitizo da bruxa. Un día de primavera, as damas de compañía, distraídas, non viron como a princesa entraba nunha das habitacións do castelo. Alí, a moza atopou unha anciá que fiaba nunha roca. A princesa, que nunca vira un aparello coma ese, sentiu moita curiosidade e achegouse. «Ven, non teñas medo», animouna a anciá, que non era outra máis ca a bruxa disfrazada. Cando as damas de compañía deron ca princesa, atopárona esvaecida no chan xunto á roca, e entenderon o que sucedera. A bruxa, de novo, conseguiu escapar. No castelo decidiron que todos os que estivesen ca princesa durmisen con ela 100 anos. A fada que a salvara no seu bautizo elevou a variña máxica e pronunciou o feitizo co que todos quedaron durmidos a carón da princesa. Un día, un príncipe, ou quizais unha princesa, subiu ao alto dunha árbore para descubrir o que se agochaba naquel castelo abandonado. Ao ver á princesa, pareceulle tan bela que entrou na habitación pola ventá e deixoulle un suave bico nos beizos. E con aquel bico, a princesa e todos os que quedaran durmidos con ela, espertaron.